No tempo de conversa desta tarde contamos nos estudos de efervescencia con Antón Barreiro, que é investigador do CIBUS. Moi boas tardes, Antón. Boas tardes, Manuel. O CIBUS, que é un organismo de investigación da Universidade de Santiago de Compostela. Sí, que en realidad é como unha parte da Facultade de Biología, sí, pertence á Universidade de Santiago. Antón Barreiro, durante estes días, está saindo moito nos medios de comunicación por cousa dun proxecto de financiamento colectivo na plataforma da FECIT Precipita. O proxecto chámase Pescuda de fármacos para a rexeneración axonal tras unha lesión medular. Coido que polo menos xa acadastes o mínimo que vos tiñades planificado. Sí, xusto esta mañán chegamos ao mínimo que, bueno, a plataforma funciona dese xeito, non? Ti tes que marcarte un mínimo de financiamento co que cal podrías empezar a iniciar o proxecto. Xusto esta mañán chegamos a ese mínimo. E agora a ver ata onde podemos chegar. Neste tipo de proxectos de financiamento colectivo, o que se aclara é moi ben para que queredes esos cartos. Eses cartos van para mercar unhas librerías de fármacos para facer os vosos experimentos. Contaros un poquinho máis. Bueno, nós estamos traballando con dúas especies de peixes. Un pouco a idea de todo é que estes animais, cando nos les provocamos unha lesión medular, eles son capaces de rexenerar a médula e volver a nadar por si sós. Pero no sistema nervioso destes animais hai unha serie de neuronas que inervan a médula espinal, en algunhas das cales non son capaces de rexenerar despois da lesión. Entón, o que podemos facer é utilizar estes peixes para facer un screening, un cribado, que chamamos de librerías de fármacos que basicamente son un conxunto de fármacos, poden ser centos, miles. O que podemos facer é ir aplicando estes fármacos un a un e ver cal destes pode promover a rexeneración axonal. É iso que plantexamos no proxecto, e como te dis, a financiación é moi finalista, ben moi marcado para que queremos os cartos. En este caso é basicamente comprar librerías de fármacos. Dependendo da financiación que academos, pois poderemos comprar librerías máis ou menos grandes, vamos. Eu, cando vexo esta clase de iniciativas, unha pregunta que sei que moita xente se fai é, vos sodes un grupo de investigación que normalmente a financiación dos grupos de investigación é vía proxectos fundamentalmente de institucións públicas, sí. E non con métodos de financiación no que nos pedides a nosos cartos. Sí. Entón, que pasa? Que non hai financiación abonda, hai que recurrir a isto. Como acabas participando neste proxecto de financiación colectiva? Bueno, primeiro quero dicir que en realidade cando vamos á competencia pública, os cartos tamén son vos, Sí, tamén son nós, sí. Veñen dos vos impostos. Eso é certo. Sí. O que pasa é que neste caso aí hai un comité supostamente de expertos que son os que din os que deciden onde van os cartos. Neste caso vos apelades directamente ao público, por así decirlo. Sí. Eso é un pouco a diferencia que como ti ben dís, cando normalmente o xeito máis común, pois eso, ti mandas un proxecto a algún organismo público, poñamos a Xunta de Galicia, o Ministerio, a Unión Europea, e unha serie de expertos len o teu proxecto e deciden se ese proxecto é financiable ou non. Neste caso, nesta plataforma, que é unha plataforma que ademais pertence ao Ministerio, porque é unha plataforma do FECIT, que é un organismo do Ministerio de Economía, eles o que fan é, se ti tes un proxecto que xa foi financiado en unha convocatoria competitiva, nunha convocatoria pública, ti podes mandar ese proxecto a Precipita e eles se ven que ese proxecto pode ter certo impacto social, ainda que, como ti ben dís, eu quero deixar claro, non? Que isto todavía é unha investigación básica, estamos lonxe do mercado e da clínica, pero pode ter un certo impacto social a medio e longo plazo, eles poden aceptar ese proxecto para que a xente, de maneira desinteresada, poda facer as súas aportacións ao proxecto se eles consideran que é un proxecto interesante, vamos. E isto vos dá unha visibilidade que non teríades outros xeitos, si é certo? Sí, eso foi quizáis unha das grandes razóns pola que me decidín a plantexar este proxecto para a Precipita, que non só era a posibilidade de conseguir máis financiación para a nosa investigación, senón que pois tamén facemos un pouco de divulgación cara á sociedade para que vexan que é o que estamos traballando, que é o que estamos facendo. E me parece unha parte moi importante. A verdade que estes días saímos moito nos medios gracias a isto do crowdfunding e eu penso que tamén é unha parte moi importante. Vamos. Entón, queda ben claro que isto é un complemento do vosso sistema habitual de financiamento, que ademais é un sistema que ten unha serie de prazos e requisitos
que non sempre facilitan que se poidan levar a cabo os proxectos. Sí, outra das razóns polas que eu me decidín a plantexar este proxecto para Precipita de crowdfunding é que, bueno, eu me incorporei á Universidade de Santiago fai cousa de 6 meses porque acadei un contrato nunha convocatoria competitiva da Xunta. Ese contrato, polo que vou a estar na universidade, de momento é por 2 anos. Eso que supón que hai moitas convocatorias de proxectos as que eu non podo mandar os meus proxectos, porque, pois, por exemplo, algúns proxectos dos ministerios, pois, normalmente che piden que a duración do proxecto sea de 3 anos. O cal xa me impide mandar, se eu teño unha idea brillante, xa non a podo enviar ali. O sea que era unha vía a cal eu podía acceder á financiación foi esta do crowdfunding. Sobre o peixe cebra xa temos falado en Efervescencia máis dunha vez, especialmente con Laura Sánchez Piñón, que levan xa certo tempo traballando con este peixe, un peixe que se chama peixe modelo, que ten varias peculiaridades que vos fan que sexa moi interesante. Unha delas, bueno, os peixes que medran rápido, que é transparente, sí. E que podedes ver, cando nas primeiras etapas de vida do peixe, podedes ver os diferentes órganos facilmente. Sí, esa é unha das principais razóns polas que usamos o peixe cebra. Porque na etapa larvaria, como ti ben dís, eles se desenvolven moi rápido e os peixes son transparentes. Isto que nos permite, por exemplo, visualizar neuronas diante do microscopio nun peixe intacto. O que nos facilita moito para determinar, por exemplo, no noso caso, se despois da lesión medular unha neurona conseguiu rexenerar o seu axón ou non. Para isto utilizamos marcaxes fluorescentes ou animais peixes que son transxénicos, no que determinadas neuronas que nos estudiamos están marcadas cunha molécula fluorescente. Entón, podemos visualizar esas neuronas. O sea, que se ve perfectamente ben. Esa neurona fluorescente, sabedes se activa, se está aí ou se non está. Sí, nos estudiamos, ademais, unha neurona en concreto, só unha neurona, que o seu axón recorre toda a médula, entón, cando nos facemos a lesión, danamos esa neurona, esa neurona vai levar un marcaje fluorescente, entón a podemos visualizar e verse perfectamente se regenerou ou non o seu axón. Isto noutros modelos é máis complicado. Ou seja, que cando se di alguén que active a súa neurona, vos, no vosso caso, que queredes facer? Exactamente, activar unha neurona. Co peixe cebra. Sabedes que hai unhas que se regeneran, pero esta en concreto non. E é precisamente a pregunta importante que vos queredes facer. Por que unhas sí e por que outras non? Sí, esta é a idea básica do noso traballo, non? Tanto no modelo de Lamprea como de pez cebra. Hai unha serie de neuronas que inervan a médula, unhas son capaces de regenerar despois dunha lesión e outras non. E a idea é saber por qué unhas teñen esa capacidade e outras non. O que estamos atopando é que, basicamente, o que vemos é que hai unha diferenciación entre elas na expresión de diferentes xenes ou hai diferentes moléculas que están presentes nunhas neuronas e non noutras que fan que sexan boas ou malas regeneradoras, por así decirlo. Se adiantaches que agora estades a traballar co peixe cebra, pero que históricamente no vosso grupo de investigación sodes expertos na lamprea. Sí, ese é o noso modelo histórico, por así decirlo, non? Que eu fixen, por exemplo, a miña tesis doctoral. Este outro modelo tamén que agora estamos usando para estudios de regeneración medular. A ventaxa que ten a lamprea, que ten outros inconvenientes, pero unha das ventaxas é que ten varias destas neuronas das que estamos falando, que podemos identificar individualmente e que unhas delas son boas e outras son malas regeneradoras. No caso do peixe cebra, só temos unha neurona que podemos identificar individualmente, que é unha das desventaxas dese modelo. Por eso estamos un pouco combinando as dúas especies no laboratorio. E vos ides á lamprea? Imos á lamprea, sí. Porque de onde veñen as vosas lampreas para investigar? Porque normalmente os animais de experimentación de laboratorio teñen que ser animais producidos ad hoc para estes fins, pero no caso da lamprea isto sei que non é posible. Isto é imposible no caso da lamprea. Como ti ben dís, no caso do pez cebra, no laboratorio podemos ter acuarios, obter embrións, crecer as nosas propias larvas para estudiar, pero no caso da lamprea ten un ciclo de vida moi complicado e ata de agora pois non se conseguiu criar en condicións de laboratorio. Entón, nós temos que ir ao río, neste caso nós normalmente vamos ao río Ulla, con permiso da Xunta, por suposto, e ali podemos capturar as exemplares que logo podemos trasladar ao laboratorio e traballar con eles. E no laboratorio, tivemos a sorte de ir a un par de días ao vosso laboratorio, e tedes aí, hai quen ten as súas peceiras, vos tedes as vosas peceiras con lampreas. Exacto, sí. Entón, despois de ir ao río, traemos os animais para o laboratorio, así temos peceiras especiais para as lampreas, e logo ali temos os incubadores onde as deixamos despois das lesións, etcétera.
Porque a lamprea é un peixe que leva na terra moito máis que os homes. Leva aí, digamos que se vamos no tempo para atrás, durante moitos millóns de anos veremos lampreas, iguales ou moi semellantes ás que temos agora. Sí, o que podemos dicir é actualmente a lamprea sería o vertebrado actual máis primitivo, por así decirlo. Os animais actuais máis parecidos, por así decirlo, ao primeiro vertebrado. E desde ese punto de vista tamén un modelo moi interesante pois cando facemos estudios evolutivos ou un pouco intentar entender como foi a evolución do sistema nervioso ao longo da historia dos vertebrados. Porque esa ademais foi a orixe de investigación do vosso grupo de investigación. O voso primeiro interese foi ese, interés en evolución pura e dura, e logo vos fuistes afinando nesta investigación que sigue sendo básica, pero ten unha orientación máis directa. Sí, por exemplo, cando eu entrei no grupo para facer a miña tesis, alá polo 2004 ou 2005, o traballo do grupo era basicamente o que chamamos neuroanatomía comparada, neuroanatomía evolutiva, neurobioloxía evolutiva. Estudiábamos a lamprea para entender eso, pues, comparar como se organiza ou se desenvolve o seu sistema nervioso en comparación ao noso ou de outros animais. Pero, bueno, estando no laboratorio, empecen a ler traballos de xente en outros países que estaba traballando con estos animais, pero como un modelo de regeneración medular. Entón, non sei, entrou un pouco o gusanillo dese tema e foi cando entramos nesa parte. E tocouche recorrer medio mundo neses laboratorios que traballa neste eido de ver a regeneración medular no caso das lampreas. Sí, exacto. Eso, como te decía, entroume un pouco o interese por eso a xente que estaba utilizando o modelo de lamprea ou de pez cebra como un modelo de regeneración medular, e foi cando me decidín a emigrar, non? Estiven traballando en laboratorios de Filadelfia despois da miña tesis en Estados Unidos, estiven 3 anos en Escocia tamén, traballando con pez cebra, unha tempada en Cambridge e Londres, pois nada, ahora xa de volta pola terra, vamos. Estamos a falar, non nos cansamos de dicilo, de unha investigación básica, de coñecemento, de coñecer que pasa aí, porque as lesións medulares, que son un problema de saúde de gran magnitude, existen diferentes abordaxes para tratar este problema. De momento, non demos con el, pero hai diferentes vías, diferentes camiños para, nalgún deles, ou misturando información que se podan obter para conseguir chegar a este fin. Por exemplo, houve unha época que a solución parecía que podería vir polo caso das células nai. Sí, eu son convencido de que a solución para un problema como pode ser o das lesións medulares, que é moi complexo, non? Porque estamos tratando co sistema nervioso, que é o noso órgano máis complexo, vamos ter que abordala por diferentes vías, non? Como te dis, podemos incluir unha vía farmacolóxica, unha vía que a que estamos nos abordando, por así decirlo. Logo está a vía, por exemplo, das células nai, que comentas, que estivo moi en boga. Abordaxes por fisioterapia ou por biomateriales, diferentes vías para intentar solucionar un problema que é moi complexo, claro. E hai outra tamén pregunta de fondo, que vos sabedes que as lampreas rexeneran, que o peixe cebra o fai, e, sin embargo, os humanos non. Básicamente, por que non? Que nos diferencia? Sí, pero evolutivamente, quizáis aí o corpo humano por aí tamén foi un pouco intelixente evolutivamente, por así decirlo, non? Un dos problemas de por que non hai regeneración é que despois da lesión medular en humanos, na médula se activa un proceso de cicatrización. Activas o sistema inmune, hai unhas células que se chaman astrocitos que empezan a proliferar, e un pouco o que intentan é selar esa ferida, por así decirlo, non? En palabras sinxelas. Isto sería como cando temos unha corda que ten formada por moitos fíos e collemos o mechero e a queimamos para que quede todo selado e non se nos volva logo e non perder o resto da corda, por así decirlo, non? Que ocorre? Que ese proceso, por así decirlo, de cicatrización o que fai logo é interpoñer unha barreira para aqueles, por exemplo, aqueles axóns que antes atravesaban o lugar da lesión non poidan crecer. Hai unha serie de moléculas nesa barreira, nesa cicatriz, que son inhibidoras para o crecemento e a regeneración, entón impiden que haya esa regeneración e, polo tanto, unha recuperación das funcións perdidas. Un centro de referencia en España sobre a regeneración de medula espinal é o Hospital Nacional de Parapléxicos de Toledo. Un complexo de investigación no que traballan en diferentes eidos, algúns destes dos que falamos, ou modificar, por exemplo, as membranas das células para ver se se pode desfacer este pegamento dos axóns, da conductividade, pero
Outra das liñas, eu coido que é moi intelixente, é intentar facer pois un atallo. Precisamente estivemos a falar coa doctora Concepción Serrano, investigadora no Hospital Nacional de Parapléxicos de Toledo. E isto foi o que nos contou. Boa tarde, Concepción. Boa tarde. Concepción, ela participa nun proxecto internacional chamado Vayaxón. Tedes unha aproximación coido que moi original para intentar ver de como reparar as lesións medulares. Efectivamente, sí. Es un proyecto que acabamos de empezar el día 1 de enero del 2017 y en el que nos proponemos utilizar los avances de la nanotecnología, nanomateriales de distinta composición y estructura para fabricar electrodos y sensores que nos permitan desarrollar un dispositivo integrado que restaure la conexión en la zona lesionada de la médula espinal. Vos o que queres facer realmente un bypass, queredes facer unha ponte, decir, non somos quen ou é moi complicado facer esa conectividade e o que nos vamos facer, deixámonos de líos e facemos unha ponte. É unha estrategia. Vamos a saltarlo, efectivamente. É unha estrategia totalmente diferente ao habitual, non? Bueno, hay aproximaciones muy parecidas en otro tipo de tejidos, ¿no? En el sistema circulatorio, por ejemplo, pues se saltan zonas bloqueadas de vasos sanguíneos. O sea, el concepto de bypass en biomedicina es frecuente. En sistema nervioso periférico, en los nervios, también se utilizan. También hay estrategias que intentan saltar el daño y luego puentes, literalmente, para reconectar esas zonas que quedan separadas de los nervios seccionados. Y en nuestro caso, como la lesión medular es una lesión muy compleja y dependiendo además del estadio en el que se encuentre, es decir, lesiones agudas, subagudas, crónicas, lo que tenemos dentro de la médula lesionada es muy diferente, pues nuestra aproximación es intentar saltar esa zona y conectando las partes inmediatamente superiores e inferiores que todavía siguen reteniendo la mayor parte de la función. E ademais é un bypass activo, porque o que facedes é traducides o sinal da primeira parte cortada, o trasladades electrónicamente e logo volvedes a traducir a un sinal que poida interpretar o corpo. Efectivamente, esa es la idea, que sea activo porque sea capaz de comunicarse, de recibir información a través de la parte sensora de la médula que no está lesionada, de los fragmentos inferiores no lesionados, con los no lesionados por arriba. Entonces vamos a recibir, a sensar, es decir, vamos a tener una acción, ese dispositivo tendrá una acción activa y al mismo tiempo luego a mandar esa información, con lo cual tenemos actividad desde los dos puntos de vista, de sensar y de estimular. Para facer este proxecto, isto require unha aproximación multidisciplinaria de especialistas de áreas moi diferentes, porque estás facendo aí bioenxeñería. Efectivamente, tenemos un equipo de especialistas de 4 países diferentes que en cada una de sus áreas pues son excelentes, digamos, con una gran experiencia, de tal manera que tenemos científicos de materiales, tenemos ingenieros, tenemos también médicos, tenemos biólogos, tenemos electrofisiólogos, tenemos un equipo pues muy amplio de especialistas y es gracias precisamente a este consorcio integrado de investigadores de áreas tan distintas lo que nos ha permitido, por un lado, montar toda la propuesta y tener el éxito de recibir la financiación, y ahora que hemos empezado a trabajar, pues poner a andar estas ideas y convertirlas en objetivos realizables. Como ides testar o funcionamento deste dispositivo? Ides empregar, supoño que ides chegar á etapa de probar en modelos animais? Sí, tenemos una parte final del proyecto. El proyecto es de 4 años y en la parte del último año está previsto comenzar a desarrollar algunos ensayos en modelos en rata. Vamos a probar funcionalidad tanto a nivel de cerebro, de reconexiones en cerebro como en la médula espinal, y bueno, va a ser en esa parte última en la que ya habremos superado en teoría las limitaciones de la fabricación de los dispositivos y
de la biocompatibilidad con los sistemas biológicos, donde veremos si realmente el prototipo desarrollado va a ser capaz de funcionar en el modelo real, que es en la médula espinal lesionada. Entonces tenemos un paquete de trabajo que incluye estudios in vivo, ya la parte final del proyecto, que bueno, responderá a todas esas preguntas de la interacción concreta con dentro del organismo vivo y la médula espinal funcional. Unha aproximación novedosa no campo das lesións medulares, pero que en medicina se emprega en moitas ocasións, que é este bypass, neste caso este bypass medular activo do proxecto Viaxon, que dirixe Concepción Serrano no Hospital Nacional de Parapléxicos de Toledo. Moitas grazas, Concepción, por atender a chamada de Efervesciencia. Muchas gracias a vosotros y bueno, mandar un saludo muy fuerte a Antón Barreiro y mucha suerte con este proyecto también en el que está involucrado, que bueno, pues todos los esfuerzos que realizamos en los distintos modelos, los que trabajamos en este tipo de lesiones, son necesarios y al final pues es esta aproximación multidisciplinar la que nos va a permitir ir avanzando, con lo cual mucho ánimo y mucha suerte. Gracias. O obxectivo final de todos estes grupos, a xente que está en Toledo, vos, moitos grupos ao longo e ancho de todo o mundo, é conseguir que a xente que está deitada nunha cama, nunha cadeira de rodas, poida de algún xeito mellorar a súa vida. Pero isto é un obxectivo que non se sabe se vai chegar nen cando chegará. Sí, isto eu xa te decía, non? Eu estou convencido que decía a doutora Concepción, non? Vamos ter que abordalo, este é un problema moi complexo, vamos ter que abordalo desde diferentes vías, diferentes estrategias. Estou seguro de que non vai haber un fármaco milagre, ningún dispositivo milagre, nin unha célula nai milagre. Non? Vamos a ter que combinar moitas terapias diferentes que vamos a ter que desarrollar de maneira multidisciplinar nos laboratorios. E logo, pois, en algún momento, esperemos que máis pronto que tarde, chegar a desarrollar unha terapia que podamos aplicar aos pacientes, ainda que sexa un pouquiño mellorar a súa calidad de vida, non? É un obxectivo no que quen queira pode colaborar no proxecto de Precipita, a página web é precipita.es, e aí poderá ver o proxecto de Antón Barreiro, investigador da Universidade de Santiago, de búsqueda de fármacos, con ese método de cribado de probar unha chea de fármacos ao tempo, co cual se avanza con moita rapidez, se avanza para ver se algún deles pode ter resultados. Que, por certo, unha cousa, xa estamos fora de tempo, pero unha cousa que non dixemos, sí, que agora me lembro, é que estes fármacos, moitos deles, a idea é que sexa xa fármacos aprobados para outra clase de doenzas, de tal xeito que se teñen resultados positivos, isto logo facilite os ensaios clínicos. Sí, hai moitas librerías disponibles, non? Que son de librerías que están formadas por fármacos que xa están aprobados para o seu uso en humanos, non? O mellor pode ser, por exemplo, un fármaco que se diseñou para cancro, que se entrou en ensaios clínicos, se veu que non era tóxico, pero que o mellor se descartou porque non tiña efecto en humanos para tratar unha enfermidade en concreto. Pero ese fármaco está nas librerías e o mellor ese fármaco sirve para outro problema como pode ser o das lesións medulares. Entón, isto, se nos encontramos que fai este beneficio nas lesións medulares, o seu traslado a pacientes sería moito máis rápido, non? Porque xa sabedes que os ensaios clínicos levan moitos anos. E coido que queres rematar, pois nada, sí, dando as grazas a xente que está a colaborar aí no vosso proxecto. Sí, quería darlle, de verdade, as gracias a todo o mundo, incluído a ti e a todos os medios de comunicación que nos están difundindo o proxecto, o que facemos, a toda a xente que xa está donando en Precipita e que xa nos fixo chegar o mínimo necesario para poder financiar o proxecto. E dentro desa xente, moi especialmente, quería dedicarlo este momento a miña familia, a miña moza, que me están apoiando un montón. E hoxe mesmo, tamén quería facer unha mención especial. Tive unha conversación cunha empresa galega que se chama Pipor, que é unha empresa que se dedica á coberta de piscinas, e que me comentaron que querían facer unha aportación importante ao proxecto que recibiremos nos próximos días. Eso, agradecerlle a todo o mundo a súa colaboración. E non sei como andas de tempos. Se queres, queda para a seguinte sección do programa, porque temos os seguintes convidados que temos aí sentados na bancada que están esperando. Convidados que cando entraron neste estudo veron ese encerado blanco que temos no que lles pedimos aos invitados que nos pinten algo. Ti pintaches aí o teu peixe cebra, pensamos, sí, algo así, esa neurona, pero logo tamén viron aí un taboleiro con números e un cabalo de xadrez. Eu non sei que será isto, pero se queres, Antón, acompáñanos logo tamén. Sí, encantado de quedarme, sí.